A Deputación está a executar obras na estrada provincial que comunica Lugo e Palas de Rei cun investimento de 200.000 euros. A maquinaria traballa na reapertura de cunetas para continuar coa pavimentación da vía con aglomerado en quente e finalizar coa renovación da súa sinalización. Os traballos levanse a cabo en 3 km da estrada ao seu paso polos concellos de Guntín, Friol e Palas de Rei. O acondicionamento deste treito completa a renovación da totalidade da vía situada a pé do Camiño de Santiago, a que a Deputación destinou en total máis dun millón de euros.